O espírito de Nadal non estivo moi presente no pleno ordinario desta mañá. A tensión era palpable tanto no escenario como no patio de butacas. A presenza dos axentes da policía local na sesión xa facía presaxiar o que ia ser o punto máis conflitivo, a comparecencia do goberno municipal sobre o caso dos semáforos. Carme da Silva acusou ao Partido Popular de dirixir a policía local e de facer público a tramitación do expediente contra os dous axentes acusados de manipular os semáforos durante unha protesta laboral. Deixe de dar ordes políticas e de utilizar a Policía Local de Pontevedra para intentar sacar rédito político ao Partido Popular. Porque iso é o que está facendo e con iso é o que está deteriorando a imaxe. E son vostedes un peligro público. E dígollo así de claro, dalles igual ir a mandar reventar un pregón que mandar reventar unha festa infantil que facer o que sexa. Iso é o que fan. O Partido Popular respondeu ao concelleiro nacionalista acusando ao Concello de denunciarse en probas aos dous axentes e de posicionarse a favor do xefe da policía. Ademais, Rafa Domínguez pediu que Carme da Silva se desculpase cos funcionarios. ¿Cómo hubiese usted actuado si el alcalde soy yo y soy el que sale en apoyo del jefe de la policía y los dos trabajadores del concello son los que son acusados injustamente? Mire usted, no quiero volver a oír nunca en este pleno que el BNG respeta a los funcionarios del Concello de Pontevedra, porque es falso. Ustedes no respetan a los funcionarios, ustedes respetan a los jefes, que es con los que se llevan. Tras o cruce de acusacións entre os nacionalistas e os populares, a tensión culminou con esta pregunta de Carme da Silva. Unha dúbida que teño. Son militantes do Partido Popular? Non digo vostede, digo as dúas persoas denunciadas por presumiblemente cometer un delito. Porque senón é que non entendo todo isto. Non entendo todo isto, é difícil de entender. As explicacións de Carme da Silva non convenceron aos axentes da policía local, quenes finalmente decidiron abandonar o pleno.